acompáñame o secretario de organización do Partido Popular de Galicia, que os días a todos, demasiado fuerte, non? Es da actualidade a nivel general político. Por iso, en primeiro lugar, quero... O Partido Popular de Galicia xa escolleu as persoas que van a coordinar e que van a dirixir a estrategia do Partido Popular de Galicia de cara a esa cita electoral. De xeito que o director de campaña das anteriores eleccións, tanto autonómicas como municipales, Alfonso Rueda, vai a repetir en tal cargo. E tamén o que foi director de campaña nas exitosas eleccións europeas, Alejandro Gómez Alonso, vai asumir a coordinación general de todos estes traballos. Estamos a falar de un tándem que deu moi bons resultados sempre que traballaron xuntos e, polo tanto, nunhas eleccións como estas, onde o partido e o país se xoga tanto, temos que contar cos mellores, temos que contar cos valores e cos equipos seguros. Se o primeiro escrutinio en cerrarse o 20 de noviembre fose o de Galicia, Mariano Rajoy salise da súa terra cunha amplia maioría absoluta. Ese é o noso obxectivo. Iso é tanto como decir, simplemente, que aspiramos a entregarlle a Rajoy máis actas de diputado que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego poderán poñer ambos os dous a servicio de Alfredo Pérez Rubalcaba. Temos que estar satisfeitos. Galicia é pionera na responsabilidade orzamentaria, como xa o foi tamén a hora de aplicar medidas de austeridade en funcionamento da administración. Orzamentando mellor e gastando con maior sensatez, estamos sentando as bases sobre as que cimentar unha recuperación económica que se ten que producir antes que en cualquier outro territorio. Ese é o noso obxectivo.